Meu cor como de Valdeorras. E boca ribeira crara. Por cor como de Valdeorras. Non anda santa compaña. Porque o bo viño escorrenta. Medos, trasnos e fantasmas. Nin crásico cipreste, xeometría circia e lanzal, do rei señor capela, mística oxiva, ergueita centinela. De bello pazo e da espadana esguía. Nin os vidos en verde teoría. Beira da estrada, a debecer na arela de camiñar. E camiñar por ela. Romeiros dunha terna romería. Nin eucalipto a coitelar os ventos. Nin o piñeiro a marmurar conceptos. Nin a esmiralda a tremer dos ameneiros. Namórame o feitizo do tesouro. Fino brocado de candeas de ouro. Enfeite. Dos petrucios castiñeiros. Galicia, só limita ca saudade, elástica fronteira, que sirve para o tempo e para o espacio. Onde un galego está, atópase ela, mais que ninguén atravesala pode, aínda que leve nos papéis, poeta.